O Auditorio Municipal de Ribeira acolleu esta mañá o acto de entrega de premios do concurso de ideas para o deseño dun prototipo de chiringuito de praia biosostible, convocado en setembro pasado pola Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático, co fin de unificar a estética destes peculiares establecementos hostaleiros de tempada, co obxectivo de garantir así un desenvolvemento sostible da costa, integrando este tipo de construcións no seu entorno e que sirva de modelo de referencia para futuras instalacións. O acto estivo presidido polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, que estivo acompañado pola propia titular de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez. Na súa intervención, Rueda destacou a importancia desta iniciativa, o tempo que reafirmou o compromiso do goberno galego de avanzar cara a un modelo máis respetuoso e homoxéneo, que compatibilice a actividade económica coa conservación da contorna, tal e como, segundo el, establece a Lei de Ordenación e Xestión Integrada do Litoral de Galicia. Como todo o mundo pode comprobar, nos estamos tomando moi en serio esta competencia. Cando nos pedimos a competencia ao litoral era porque creíamos que desde aquí se podía xestionar mellor. E preservar o noso litoral, e os galegos somos os primeiros interesados, non quere decir non tocalo en absoluto. Eso podía ser o sinxelo, pero ni siquiera sería valiente, volvo a hablar de valentía, ni sería eficaz. Toda a vida vivimos no noso litoral. Temos que vivir, en Galicia vivimos tamén pegados á costa e vivimos da costa, e se pode facer, e estes exemplos de arquitectura hai moito tempo, as carpinterías de Ribeira, os furanchos, que hai tantísimos na zona da costa, non só, pero tamén na zona da costa, son exemplos de integración e de respeto, e, polo tanto, o que queríamos era decir que con respeto, con cariño, con tradición, tamén con modernidade, hai que seguir vivindo do litoral e no litoral. E non hai que ter nin posturas de todo vale, sería un enorme erro, e o exemplo dos chiringuitos, hai magníficas instalacións agora mesmo, en moitos sitios do noso litoral, e tamén hai cousas horribles, e, por lo tanto, tamén hai que decilo, e isto é a razón desta iniciativa. Das 16 propostas finalmente admitidas ao concurso, tan só 3 foron avaliadas polo xurado para seren incluídas na proposta final, sendo 3 os premios asignados. O primeiro premio de 12.000 euros foi para a proposta presentada por Emilio José Grande Caicedo e Santiago Ramos de Teresa, baixo o lema do mar ao furancho. Está previsto que a finais deste mes de xaneiro a Xunta saque unha nova liña de axudas por un importe de 1 millón de euros que ten como obxectivo facilitar que os propietarios destes chiringuitos que queiran renovar os seus negocios poidan adoptar os deseños galardoados. A contía da axuda poderá cubrir ata o 50% do proxecto subvencionable, cun investimento mínimo por solicitude de 1.500 euros e unha axuda máxima por proxecto de 10.000. No caso da adaptación integral aos prototipos de chiringuito biosostible do concurso de ideas, a axuda poderá chegar ata o 70% do investimento subvencionable, cunha contía máxima de 20.000.